Deporte e solidariedade volverán a ir da man na Pobra coa celebración da terceira edición da carreira solidaria Móvete pola Diabete. A proba presentada esta mañá no Concello está organizada pola Asociación Anedia. Terá lugar o sábado 27 de xullo a partir das 8:30 da tarde, na zona comprendida entre a Praza Alcalde Segundo Durán e o Peirao Comercial. Porque a diabetes sigue sendo unha das enfermedades máis prevalentes en Galicia, pero tamén sigue sendo ao mesmo tempo unha gran descoñecida, non? Entonces, falta moito para traballar en visibilidade e dende a Anedia, porque somos unha asociación autonómica, pero bueno, temos unha gran implantación na Barranza e aquí na Pobra, bueno, facemos actividades todo o ano e queríamos, bueno, pues continuar con esta cita. Nesta ocasión a carreira terá tamén algunha que outra novidade, xa que a organización decidiu incorporar o factor da sostibilidade. A parte de solidaria, que é o fundamental, non, e de información, tamén contamos este ano, sempre intentamos nas nosas probas facer unha, pues, como componente medioambiental, é dicir, non só podemos pensar en diabetes, a diabetes forma parte de todos os ámbitos da nosa vida, non? E traballamos en varios proxectos, bueno, para reducir os residuos e tamén para non xeralos. E entonces, este ano contamos con dúas iniciativas nesta carreira. Unha é con The Cycle, que é unha empresa da Pobra do Caramiñal tamén, que nun proxecto que se chama Proxecto Beta, que é para reutilizar esos residuos, non, que xeramos, a parte que se pode, digamos, reutilizar. Vamos a ter unha pequena sorpresa nesta proba. E aparte tamén con Viacua, que nos vai a ceder unha estación para coller auga da villa, os participantes, para non ter que utilizar, digamos, envases, non? Que contamos ter alrededor de 300 participantes, e entre voluntarios e participantes, ao final, pois, xamos moitos residuos e intentamos reducilos, pois, con esta estación, non, que nos aporta Viacua. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de iniciativas, coas que o goberno local ten un enorme compromiso, animando ademais a veciñanza a participar nela, co fin de superar os 300 inscritos. É por unha boa causa, entón animar a todos os veciños, máis grandes, máis pequenos, adultos, pois que participen, veñan. É unha proba que ademais é sobre liso, é dicir, faise bastante ben, non ten, tampouco é moi dura deportivamente falando, entonces, bueno, creo que é factible que todo o mundo pois poda participar. O prazo de inscrición permanecerá aberto ata o día 24 a través da web www.carreirasgalegas.com.